A Universidade de Santiago era unha das universidades periféricas máis pequenas, ubicadas nunha cidade máis pequena. Pásase de 3.000 estudantes en 1960-61 a 6.000 e pico no 67-68. Entón, as clases máis desfavorecidas comezan a chegarse aos estudos universitarios por vez primeira desde a Guerra Civil, prácticamente. Chégase ao curso 66-67 logo dos conflitos universitarios a nivel de todo o territorio español, e foi a espita do decano Ocón que desautorizou as estruturas democráticas da Facultade de Ciencias que enxerou o estoupido. E o galego empeza a soltar amarras, por así decilo, pois no propio curso 67-68. Significaría unha traducción da Declaración Universal dos Dereitos do Home, que naquel ano se conmemoraba o 20 aniversario. Por primeira vez se escoita no conflito estudantil cantar o himno galego despois de unha manifestación en xaneiro do 68. A profusión de follas boandeiras, o sistema democrático de toma de decisións, etc., van configurando un panorama que facilita ese rexeite que había ata aquela do galego. Do mesmo xeito que os estudantes que empezaron a ir a unha movilización por reivindicacións corporativas, co paso do tempo, se deron conta que o que estaban facendo eran unhas reivindicacións sociais. É dicir, que é un pulso ao franquismo con todas as súas consecuencias. E Compostela estivo aí. Ben falado. Como se chama o home que che vende a carne? Carniceiro. Mas como sabes? O maio do 68 francés difundiu por Europa unha serie de slogans que enmendaban a totalidade do sistema político e económico. A imaginación ao poder, prohibido prohibir, sexamos realistas, pidámolo imposible. No 68 galego, que curiosamente se anticipou ao francés en varios meses, o venceremos nós foi o himno duns universitarios que acababan de descubrir que non estaban fora do mapa e que este punto se chamaba Galicia e tiña lingua de seu. Reivindicar a democracia e a lingua galega nas rúas de Compostela en 1968 era un pedilo imposible, pero 10 anos despois votamos unha constitución que consagraba aqueles soños imposibles como valores democráticos, entre eles o de sacar a lingua galega das catacumbas. Ata outra mellorada.